Bueno, pois boa tarde a todos e a todas. Estamos de volta para a mesa redonda, para rematar esta xornada intitulada Unha ollada socioeconómica dende Galicia, os límites planetarios. Temos o gusto de ter connosco a 4 grandes expertos desde a teoría, desde a práctica e desde o entendemento da socioeconomía sobre aspectos que son fundamentais no ámbito da conservación, das sementes, no ámbito da conservación sociocultural e no ámbito da investigación. Permítanme rapidamente presentar aos componentes da nosa mesa de hoxe, que temos moitísimo gusto de ter connosco, e vou empezar por orde alfabética no apelido, a profesora María Xosé Agra, que é doutora en Filosofía e catedrática de Filosofía Política na Universidade de Santiago de Compostela. Centrouse a súa carreira investigadora nas teorías da xustiza e na teoría crítica feminista, e ten dirixido moitos proxectos de investigación, teses, moitas actividades de divulgación. Participa activamente no proxecto de investigación Reproducción Biolóxica, Reproducción Social e Esfera Política. Foi fundadora do Grupo de Investigación de Xustiza e Igualdade do Centro de Investigacións Feministas e de Estudos de Xénero, CIFEX, da USC. Formou parte do pleno e foi coordinadora da Comisión de Igualdade do Consello da Cultura Galega durante varios anos, bastantes, e ten publicado un número moi significativo de artigos, traballos e publicacións varias relacionadas co ámbito por exemplo, de xustiza, democracia e igualdade, por exemplo. Algún dos títulos máis subliñables é Democracia en estado de alarma, Sujetos emergentes de esfera pública, publicado recentemente, Estructura básica e igualdade, tamén recente. Publicas moito, traballas moito, a pesar de que me dixeron que xa estás xubilada, pero ainda así tes unha publicación, tes unha produción científica superior a de moitas persoas en activo. Así que benvida e moitas gracias por ter aceptado o noso convite. O segundo membro de hoxe, de que temos na mesa, por orde alfabética tamén, é o profesor Emilio Díaz Varela. Emilio é enxeñeiro agrónomo e doutor pola USC, é membro do Departamento de Produción Vexetal e Produtos de Enxeñería da USC. Actualmente coordina o Grupo de Investigación, Planificación e Xestión en Sistemas Adaptativos Complexos Socioeconómicos dende 2021. Previamente estivo noutros grupos de investigación, ten unha carreira investigadora longa e extensa, foi investigador contratado para Pondal da Xunta de Galicia e dende o 2013 foi profesor contratado. Mais, desde este luns, temos que felicitalo inmensamente porque é profesor titular de universidade. Así que moitos parabéns, Emilio, e benvido. Moitas grazas por estar aquí hoxe connosco. Tamén ten unha senda de publicacións extensa na que non imos citar demasiados, pero decir que ten moitos traballos tanto nacionais como internacionais, participa activamente agora mesmo en 5 proxectos de investigación, 4 internacionais, 4 nacionais e 4 regionais. É unha persoa superdinámica, moi traballadora, vos lo podo asegurar, as súas líneas de investigación céntranse na análise espacial de patróns complexos en sistemas de información xeográfica, na planificación ecolóxica da paisaxe e servizos ecosistémicos, identificación, análise e modelado da complexidade en sistemas socioecolóxicos, entre outras moitas cousas. Moitas grazas por estar aquí hoxe, benvidos. Por último, pero non por elo, nin moitísimo menos importantes, están Enrique Banet e Mabel Rivera, que veñen como representantes da Fundación Galicia Verde. Benvidos os dous. A Fundación Galicia Verde é unha entidade sen ánimo de lucro que está inscrita dende o ano 2002 no Rexistro Único de Fundacións da Xunta de Galicia, onde está rexistrada é clasificada como de interese benéfico social. Con sede na antiga escola de Levoso Quintilláns, no concello de Forcarei, como me indicaban, desenvolven desde aquí unha actividade principal que ten como obxectivo a saúde das persoas e do medio rural e do medio natural, en base a conceptos como a soberanía alimentaria e a agricultura ecosocial. Na orixe destes obxectivos está a selección de sementes autóctonas para a agricultura de proximidade, que serven para dignificar o traballo das agricultoras e para fixar poboación no medio rural, o que nos vai permitir, dende logo, a produción de alimentos de altísima calidade. A este fin, a actividade principal da Fundación Galicia Verde consiste na recuperación de sementes tradicionais, como xa vemos dicindo, polo seu maior valor nutritivo e por ser de código aberto e, polo tanto, propiedade da humanidade, a través dunha labor constante de investigación e divulgación.
nos van a contar sobre cales son os seus traballos actuais e os proxectos máis destacados que teñen, pero decirvos que ambos os dous teñen moito traballo tanto no que é investigación das raíces de moitas das nosas tradicións aspectos agroecolóxicos e tamén teñen un amplo traballo de divulgación que consiste que tamén realizan cursos encargados polo Ministerio de Transición Ecolóxica para todo o territorio español, especialmente en Galicia, Castela e León, Extremadura, Andalucía e Canarias. A Fundación mantén aberto un convenio de investigación ca USC. Entón, isto é por sintetizar un pouquiño o que van a facer. Enrique Banet, actualmente é o presidente da Fundación, benvido, que durante máis de 20 anos se dedicou a divulgar os principios da agroecoloxía e a sustentabilidade medioambiental a través do programa Senda Verde, que seguro que algún de vostedes lle soa, que dirixía e presentaba na Televisión de Galicia. E, por outra banda, a nosa querida Mabel Rivera, unha actriz moi consolidada, moi respetada, e é unha das padroas fundadoras da Fundación. E é a encargada de organizar a Feira de Sementes Tradicionais e outros eventos de carácter cultural que levan a cabo regularmente. Así que moi benvidos os dous e moitísimas grazas por estar aquí hoxe. Entón, sen máis dilación e despois destas breves presentacións, gostaríanos, entón, por tanto, achegarnos un pouco que son os límites do planetarios en Galicia. Para iso, considero que, segundo conversas previas, entendo que o profesor Díaz ten unha presentación onde nos vai a contar un pouquiño sobre cal é a situación do que son os límites planetarios en Galicia e proxeccións futuras. Así que, benvidos e moitas grazas por estar. Cada un de nós, cada un dos presentantes aquí fará unhas contribucións en torno a 20 minutos e despois abriremos a mesa para comentarios, suxestións e ideas do público e interacción cruzada. Así que, moitas grazas. Sí, pois, moitas gracias, María, compañeros de mesa e asistentes. Moitas gracias por invitarme e pola amable presentación. Vou casi poñer un cronómetro que nos conocemos. Máis que nada para medir un pouquiño a intervención. E, bueno, como decía María, a intención era un pouco de casi dar continuidade fantástico. A sesión da mañá, que foi para min moi interesante, espectacular na presentación un pouco dos elementos a nivel global por parte dos grandes expertos e intentar levala a algúns casos ao que é a situación de Galicia, en certa maneira, é dicir, dos límites planetarios e ver un pouco, utilizalo como contexto para analizar algunhas situacións de Galicia. Teño que dicir que non vou a ser exhaustivo na presentación das cuestións, vou a ser máis ben basearme máis en exemplos e, sobre todo, basearme máis na presentación de algunhas reflexións sobre ese tema, intentando que deixar caer algunhas ideas e dar algunhas pinceladas que despois podan ser desenvolvidas no debate posterior, xunto cos compañeiros, ou co que digan os compañeiros, vale? Entón, o primeiro, límites planetarios, pois, coa introducción que fixo María, de feito, pois, máis ou menos aforroume traballo, porque, basicamente, o que a reflexión era a mesma que fixo ela, unha identificación dunha serie de componentes por parte de un centro de referencia, que é o Centro de Resiliencia de Estocolmo, a cal, xa no 2009, nos advertía que había unha serie de límites planetarios, de acordo? Para aqueles, tamén se falaba esta mañá de escepticismo, que non se crean que realmente, ou que non teñan fe en que eso puidera ser algo relevante ou que fora unha exageración, pois a experiencia o que nos dice que progresivamente nos sucesivos informes que se van publicando, cada vez a situación pinta peor dentro do que sabemos, hasta o punto de que o último informe, como nos decía María, de hai unha semana, máis ou menos, aproximadamente, pois identifica que deses 9 límites planetarios, pois realmente non están superados 3, é dicir, temos 6 límites planetarios, e límites planetarios estamos falando, recordémolo, de límites que supoñen, que delimitan precisamente o espazo seguro para a continuidade da humanidade no seu conxunto. Entón, estamos falando dun problema serio a ter en conta. Realmente, e un pouco tamén o fío de cousas que se falaban pola mañá, se analizamos, é imposible disgregar estes límites planetarios do que serían outros elementos como é precisamente a distribución ao longo do planeta dos diferentes elementos de calidade de vida e de formas de vida das persoas, como se decía, non de estilos de vida, sino de formas de vida. Entón, neste outro esquema, vemos un pouco esa comparación de pegada ecolóxica, é dicir, do impacto que temos como seres humanos sobre o medio, sobre o planeta, o índice de desenvolvemento humano, que intenta medir un pouco calidades de vida, e vemos que realmente o que están, aqueles países que están situados con máis
máis desenvolvidos, podemos decir, tendo en conta este concepto, están fora da capacidade do mundo para persistir, é dicir, para manterse dentro deses límites planetarios. Entonces, gustaríame tamén facer esa conexión. Os límites non é que xurdan da nada, sino que xurden de como é a actividade humana agora mesmo no planeta, algo que realmente tamén foi un tema que se abordou pola mañá. Tamén se fala a veces moitas veces dos global megatrends, os megatendencias globais. É dicir, todos estes elementos de límites planetarios son unha consecuencia de determinadas tendencias que se producen a nivel global e que nos afectan a nivel local. E agora é precisamente aí onde podemos un pouco encarrilar hacia a situación un pouco máis, se queremos, local, regional de Galicia. Elementos que non só ocupan aqueles que analizamos directamente pola mañá, como a presión crecente nos ecosistemas, o cambio climático, polución, etc., sino outros que tamén acaban sendo importantes, como víamos, como as pandemias, o feito de que cada vez señamos un mundo máis urbano, exista máis poboación urbana que rural progresivamente en todo o planeta, os problemas a nivel demográfico e despois a continuidade discutida do crecemento económico, a aceleración do cambio tecnológico, etc. É dicir, todo eso converxe dunha maneira que afectanos globalmente, pero tamén, evidentemente, ten diferentes componentes cando as analizamos a nivel local. Ben, simplemente esas ideas para recoller un pouco o testigo da mañá e vamos a ver un pouco poñendo en contexto a situación en Galicia, como digo, con algúns exemplos, que despois podemos ampliar e discutir no debate. Bueno, o primeiro, a min o que me gusta un pouco é realmente, se ponemos en contexto situacións globais versus ou con respecto a situacións locais, a min gustame emplegar un modelo que realmente é unha palabrota técnica, pero que nos axuda un pouco a entender un pouco cal é a nosa relación co planeta a diferentes escalas. Gústame pensar nas sociedades, ou en xeral nos ecosistemas que nos inclúen aos seres humanos como sistemas socioecolóxicos adaptativos complexos, que non, a pesar da palabrota, non é ni máis ni menos que a maneira na que as sociedades temos de relacionarnos co medio biofísico, de alguna maneira, aproveitando determinados recursos, de acordo, e producindo unha serie de elementos que presentan relacións complexas a moi diferentes escalas. Falábase dos diferentes sistemas de gobernanza, hoxe pola mañá tamén hai unha serie de configuracións sociais, económicas, políticas a grandes escalas, pero realmente hai unha serie de conexións según vamos baixando de escala hasta os niveles un pouco de cidadáns de a pé, e o mismo pasa un pouco cos ecosistemas. Hai ecosistemas, digamos, máis globais, pero que son aproveitados como recursos e poderíamos seguir descendendo en escala hacia as unidades de recursos que nos resultan un pouco máis cercanas. Todas estas interaccións complexas entre diferentes elementos dan lugar a unhos resultados. Ben, cales son esos resultados ou algúns exemplos de resultados que podemos analizar a nivel de Galicia, por exemplo? Ben, vou a centrarme sobre todo en tres dos límites planetarios. Vou centrarme, o primeiro deles serían nos cambios do uso do solo. Como vimos, de feito, voume centrar nos tres primeiros, isto que vemos aquí, o que se chaman dentro dos límites planetarios, o cambio nos sistemas de uso do solo, a integridade da biosfera e o cambio climático. Tamén bastante tratados esta mañá. Ben, non me vou meter moito en como isto sucede a nivel global, pero sí facer unha chamada de atención de que realmente existen conexións entre o global e o local, obviamente. Simplemente puxen aquí unhas imaxes de algúns traballos que nos chaman a atención un pouco de que a maneira na cal precisamente interactuamos as sociedades para facer cambios no uso do solo depende moito do tipo de elementos cos que accedemos a eses recursos, ben con capital financiero nun extremo, por exemplo, como pon nesta gráfica, ou a labor, digamos, o traballo humano doutra, versus ou contra, ou mostrado aquí contra as diferentes maneiras nas cales existe unhas determinadas economías. Ben, señalan economías locales ou economías de mercado máis globais. Non existen, está moi pequeniño aí na presentación, pero simplemente para que vexades que existe unha grande diversidade de maneiras nas cales podíamos interpretar como accedemos aos recursos do solo.
Tamén un pouco chamar a atención sobre como eses recursos, esa utilización do solo, realmente acaba sendo un problema global e podemos tomar o indicador de canta terra, digamos, ou canto territorio está sendo mercado por uns países noutros países a nivel global, que é o que nos marca un poquinho este esquema. Nestes diferentes tonos de amarelo ou vermello, vemos países nos cales se compra territorio, digamos, porque existe un déficit, porque existe unha necesidade de territorio que é adquirida por outros países. E un terceiro exemplo, que tamén intenta ver como estamos analizando fenómenos globais, pero que afectan localmente a moitas partes do mundo, é algo do que nos falaba Adrián esta mesma mañá, que precisamente aquele exemplo que falábamos do etanol, como a utilización, o cambio na toma de decisión sobre se o millo se utiliza para producir etanol en vez de para facer alimentación, o que crea toda unha crise en canto ao abastecemento de cereal e de outros alimentos, outros cultivos orientados a alimentos, que a súa vez fai que descendan uns tipos de cultivos, non vou entrar aquí en detalle, ascendan outros, de maneira que se crean en países o que se chama o telecoupling ou as conexións, as teleconexións de uns países con respecto a outro, as decisións que se toman nun país realmente o que crean é modificacións no uso do solo, na maneira de utilizar o solo noutros países pola necesidade de dedicalo a recursos que xa non existen dentro deses mercados globais. Ben, pois dentro dese contexto baixamos un pouco a nivel de como suceden cambios no uso do solo en Galicia. Ben, para iso gústame empregar este esquema dunha investigación dunhos compañeiros da Universidade de Santiago, do campus de Lugo, de Corbella e Crecente, de hai uns cuantos anos, que fixeron este estudo clasificando as parroquias de Galicia en función de como evolucionan os usos do solo en cada unha delas. Realmente podemos, aquí intenta ser clasificado por cores, isto funciona. Non sei se hai que dar yo... Está xa, non? Vale, hola. Ben, entonces o que vemos, a ver se me coloco aquí, e tiña un punteiro, o que vemos son tres gamas de color. Vemos unha gama de vermellos, vemos unha gama de verdes e vemos unha gama de azuis. Basicamente representan o que foi identificado como as tres tendencias básicas de cambios no uso do solo na nosa comunidade, en Galicia. Así, as gamas de vermello o que veñen significando é zonas nas cales téndese a abandonar determinadas actividades agrarias, moitas veces con características tradicionais, de maneira que existe un reemplazo por determinados elementos como poden ser que medran as frondosas autóctonas, a veces non tan autóctonas, en algúns casos específicos, ou ben que existan eses procesos de matorralización aos que tamén se aludía pola mañá. Unha zona central o que nos di é que realmente o que está ocurrindo aquí é unha maior dinamización do que sería o solo agrario, o solo de cultivo, de maneira que existe unha actividade agraria en moitos casos crecente, activa, de acordo? Na cal se pode diferenciar entre zonas un pouco máis dedicadas á agricultura e outras zonas que comparten co forestal. E, finalmente, a zona azul nas cales se comparte os procesos de urbanización con procesos de forestación. Se o vemos un pouquiño, non sei se o vedes un pouco desde o fondo, pero intentei seleccionar con Google Earth algunhas imaxes características para que vexamos que non é só simplemente un mapa. As zonas que veíamos un pouco desas gamas de azul, incluyen zonas nas cales existe xa unha confrontación ou incluso unha competencia do uso do solo entre usos urbanísticos e usos forestais. E se vos lembrades un pouco dos incendios do 2017, vimos os problemas que había no entorno de Vigo, Redondela, etc., no cal o lume chegaba ás cidades e iso non é casualidade. Iso é que existe unha confrontación entre usos. Noutras zonas, o que existe tamén casi competencia de usos entre zonas como poden ser as zonas forestais, eucalipteiras normalmente, ou de outras especies de crecemento rápido, e zonas tamén de produción intensiva de leite, como tamén se comentaba un pouco no debate da mañá, o que chamaba Fernando Parras as paisaxes de leite mentolado, porque basicamente o que tiñas ou forraxe ou eucaliptos, non? Basicamente, en estudios feitos por algunha compañeira ali tamén, estábamos falando de que se collías as frondosas a forestais de crecemento rápido, áreas dedicadas á produción de forraxes, tiñas por encima, en zonas das mariñas lucenses, tiñas por encima do 90%
con esas solo dous tipos de usos do solo. Estamos chegando a unha simplificación brutal do que sería a paisaxe. Outras zonas, pois evidentemente son máis agrícolas, entonces nalgúnas hai unha expansión, digamos, da agricultura, en certa maneira unha necesidade de incremento das bases territoriais que a veces loitan un pouco co abandono de determinada actividade, en outras zonas compartida pois con esa expansión tamén forestal dependendo da zona, non? Tampouco hai generalizaciones. E finalmente vemos estas outras zonas de abandono na cal existe pois unha rexeneración en determinadas zonas de frondosa autóctona, a veces tamén algunha participación de actividades forestais, e tamén en outras zonas, pois esas zonas de matorral que xurden onde antes había unha actividade agraria, non? Con consecuencias, tamén como as comentadas, curiosamente, pero por outras razóns, con consecuencias para a extensión de incendios forestais ou outro tipo de elementos, non? De acordo? Entonces, eso é un pouco como se, digamos, podemos interpretar esas modificaciones no uso do solo en Galicia pasada, insisto, simplemente a través dunha serie de exemplos e sendo un poquinho generalistas no seu tratamento. Unha cousa que é importante, e vamos a pasar a analizar, como vos decía, outros dous elementos deses límites planetarios, é darse conta que os límites planetarios non son caixas e compartimentos estancos entre sí, sino que existe unha forte correlación entre os efectos que se producen deses límites planetarios entre eles mesmos, non? Entón, o seguinte que analizaríamos é a integridade da biosfera. Como nos contaron hoxe mesmo pola mañá, estamos chegando a unha auténtica crise da biodiversidade. É dicir, estamos perdendo biodiversidade a un ritmo moi acelerado. O vemos a nivel xenérico, pois nestas gráficas, non vou entrar en detalles, son a nivel mundial de dous estudos, un da Axencia Ambiental Europea, outro de IAC, colaboradores de hai uns anos, nos cales, pois basicamente hai unha cuantificación da pérdida que temos actualmente pois de taxóns, non? É dicir, de especies en todo o mundo. Se nos vamos un pouquiño a nosa escala e enlazando un pouco co anterior, non sei como vou de tempo, porque puxo o cronómetro non vexo desde aquí. Pero, non te preocupes, vas ben. Vale, digo por se vou demasiado rápido. Fixadevos, en Europa, tamén en Asia Central, según este traballo de Jauregui Berri e colaboradores, o que identifican é precisamente ese cambio de usos do solo como un dos factores fundamentais para a perda de biodiversidade. Hai outros factores, evidentemente, pois explotación directa de recursos, especies invasoras, polución, cambio climático, obviamente, pero o factor máis relevante dentro das nosas xeografías, podríamos decir, é precisamente eses cambios no uso do solo. Afectan, e tiñamos aqueles exemplos hoxe pola mañá, a moitas especies. Pero non é só as modificacións de uso do solo, sino hacia onde van esas modificacións, é dicir, como se utiliza o solo, como se utiliza o territorio. Mirade, nesta gráfica que temos aquí é interesante porque realmente o que nos mostra é falando de determinados servizos ecosistémicos, sobre todo de provisión e de regulación, vemos cal é a súa relación coas diferentes formas nas cales se pode facer xestión. Especificamente neste caso, xestión forestal. De maneira que o que temos aquí serían aqueles bosques que directamente non están xestionados a nivel humano, non están xestionados, podríamos decir, a nivel económico, son bosques naturais ou seminaturais. Temos estes un pouco seminaturais con certo manexo, combinados obxectivos, é dicir, cun pequeno grado máis como se dice, de explotación, e despois entramos no 4 e 5 pois na explotación forestal intensiva, progresivamente cada vez máis intensiva, según vamos medrando un pouco neste número. Pois, quero que vos fixedes un pouco en indicadores como é o de biodiversidade e como o que se atopa é que realmente existe unha clara tendencia decrecente en función da intensidade de manexo. De acordo? Non só estamos falando de integridade da biosfera, pero outro dos límites planetarios sería o do manexo de auga ou da escasez de auga, e vemos que tamén nesas zonas forestais manexadas intensivamente, debido precisamente ás necesidades extractivas que teñen estes tipos de cultivo, evidentemente, pois tamén hai uns efectos sobre o que sería a disponibilidade de auga. E, de feito, tal como comentábamos pola mañá tamén, recentemente aquí, esta casa, o Consello de Cultura Galega, pois emitiu un informe precisamente sobre os efectos un pouco de as especies de crecemento rápido sobre o patrimonio natural e cultural de Galicia. Vale? Ben, entonces temos, por unha parte, unha serie de modificacións que se van facendo no territorio,
Por outra parte, temos que esas modificacións que se fan no territorio teñen unha conexión importante con outros elementos de límites planetarios como a perda de biodiversidade, e outro dos elementos que quería tocar sería o de cambio climático. Falouse extensivamente pola mañá tamén, esta é a típica gráfica da situación que temos agora, realmente cun cambio moi acusado do que serían as temperaturas, a anomalía de temperaturas que se mostra aquí, un pouco, con diferentes modelizacións a partir de agora, pero nada halagüeñas en ningún caso, ou elementos como precisamente cales son as variacións que poden existir co incremento ou decrecemento de produccións en determinado tipo de cultivos a nivel mundial. Ben, simplemente un pouco para enlazar co da mañá. Vou vos poñer dous exemplos de cambio climático que son un pouquiño relacionados tamén con a actividade forestal, pero, bueno, que un deles, polo menos, tócame de cerca. O primeiro deles é nos soutos de castaño, no aproveitamento tradicional, podemos decir, de castaño. Nun estudio no que colaborei, de feito, Pérez Girón, pois foi unha tese de doutoramento que fixo coordinando en colaboración coa Universidade de Oviedo, o que descubriu é que para determinadas hipóteses de cambio climático que se van a producir no futuro, pois vai a continuidade do castaño como especie, contribuindo formando parte dos nosos agroecosistemas, vai estar moi condicionada, vai estar moi limitada, sobre todo en determinadas xeografías. Estas zonas que aparecen en vermello, aquí estamos mostrando pois a produción primaria bruta, un pouco, como indicador, e estamos vendo que para determinadas condicións climáticas que hipotéticamente se producirán no futuro, pero realmente a súa continuidade non está garantizada, e estará garantizada en algunhas zonas de Galicia, de Asturias do Norte, da zona cantábrica, en outras pois un poquinho condicionada, un pouco afectada por ese cambio climático, simplemente para que vexades como efecto. Entonces, estamos fixados un pouco as triples conexións que vamos tendo, é dicir, modificacións de usos do solo, biodiversidade, agora cambio climático. Pois xa empeza a ser unha rede de conexións un poquinho complexa e extensa. Fixadevos, neste outro traballo, e facendo referencia tamén a algún dos comentarios anteriores das diferencias que poden existir nas formas de aproveitamento que pode haber entre as diferentes especies, os diferentes agroecosistemas, etc. Vemos neste estudo como as variacións mensuais en diferentes escenarios de cambio climático, en realidad son bastante semellantes e tamén non moi positivas. O que vemos é que esta é a cantidade de auga en precipitación, fluxo hipodérmico e fluxo subterráneo, é dicir, da auga que podemos ter disponible no solo para as diferentes especies, pois vai haber variacións, esta variación o que nos mostra no esquema, esta línea non a veredes desde aí fora, pero é a situación actual, é dicir, vamos a tener máximos onde antes non tiñamos e despois carencias ou déficits onde agora non as temos. É dicir, un pouco que estamos experimentando sobre todo estes últimos anos, sobre todo este ano, con grandes períodos estacionais que se salen do normal ao que estamos acostumbrados hasta ahora, pero pasado un pouco, digamos, a situación que podíamos ter de disponibilidade de auga a nivel subsuperficial. Nestes estudios, os autores o que nos dicen é que as situacións, dependendo que especies se utilicen nas zonas forestais para repoboar ou para facer o aproveitamento, pois van a empeorar a situación desa disponibilidade de auga subterránea ou do fluxo hipodérmico, é dicir, o fluxo que temos disponible no suelo para a auga. Ben, xa para ir rematando, que seguro que xa andamos cerca do tempo final, 3-5 minutos? Sí, máis ou menos, vale. Fala o enunciado sobre cambios, é dicir, vemos simplemente, como vos decía, un par de exemplos, 3 exemplos, para ver un poquinho como son os procesos de modificación, como están conectados entre sí, que elementos nos permitirían cambiar, un pouco, tamén enlazado cos anteriores debates. Bueno, o primeiro, simplemente traer aquí un esquema do IPES, da Panel Intergubernamental de Biodiversidade e Servicios de Ecosistemas, un traballo de hai uns anos que nos falaba un pouco da necesidade do que se chama un cambio transformador. Cambio transformador non é simplemente unha palabreja, non é simplemente unha palabrota. Cambio transformador o que nos fai, para facernos unha idea, é opoñelo o que sería a un cambio acumulativo, un cambio progresivo. É dicir,
necesitamos a transformación en determinadas maneiras de facer as cousas para ter éxito, en certa maneira. Fixadevos, aquí, nesta parte do gráfico, o que nos dice este esquema é que, evidentemente, hai unhos drivers, unhos forzas motrices indirectas, como é a demografía, a economía e institucións. Eu metería aquí un pouco, como se falou da mañá, pois as situacións xeopolíticas tamén como forma de presión, non? Que nos levan a unha serie de drivers directos, non? Como son precisamente esos elementos dos límites planetarios. Cambio no uso do solo, cambio climático, etc. Non? Ben, o que nos dicen os colegas do IBES é que realmente o que se necesita para cambiar a situación é apalancada a través de intervencións que teñen unha gobernanza, dicen eles, multiactor, é dicir, unha cuestión colaborativa e a moi diferentes niveles. Gustoume moito a discusión da mañá porque realmente salía este tema, esta necesidade un pouco de como, e o problema é como plantexala, que o direi dentro dun momento. Non vou entrar en detalle porque ten moita palabreja este esquema, non? Pero realmente o que nos dicen tamén é que esas, digamos, actuacións de gobernanza multiactor, é dicir, de integración de múltiples actores a múltiples niveis, necesita dun punto de apoio. Como aquelo de darme a palanca e o punto de apoio para mover el mundo. Que sería, non vou ler todos, pero a reducción precisamente de consumo e de residuos, non? Un pouco no sentido un pouco de como falábamos, o concepto da mañá que comentábamos, de reducción da actividade, a reducción tamén de desigualdades a nivel mundial, a práctica de xusticia e inclusión nos medios de conservación, é dicir, que non paguen por la conservación aqueles que non deben pagar por ela, pero para este cambio transformador, e xa acabo con elo, eu identifiquei tres elementos un pouco nos cales me parece que particularmente nos debemos fixar. Non é tampouco unha lista exhaustiva, son tres elementos que penso que temos que recoñecer para meternos ao debate. O primeiro é reconocer a urxencia. Eu utilizo un esquema coa cal xa estades familiarizados. Tanto nas tendencias socioeconómicas como as tendencias biofísicas, se queredes, un pouco deses límites planetarios da Terra, pois o que estamos vendo é o que se chama, o que chamaba Stephen no 2015, unha gran aceleración. É dicir, estamos na mesma situación, independentemente de se estamos vendo realmente como están os datos demográficos, o consumo de fertilizantes ou a utilización de auga, e ao mesmo tempo como está a acidificación do océano, o dióxido de carbono ou calquera outro deses indicadores. Entón, estamos nunha situación urxente. Un exemplo máis concreto, citaba de feito pola mañá Adrián outro traballo deste máis recente deste investigador xunto con Ehrlich, pero basicamente é o mesmo. Solamente mirando cara as extincións que se producen de diferentes animais, o ritmo de extinción de diferentes taxón, neste caso refirmo a animais, pero poderíanse incluir plantas tamén. O ritmo de extinción no último século foi equivalente, dependendo do tipo de taxóns e do tipo de estudios os que atendamos, a o que se produciría dunha maneira natural entre 800 e 10.000 anos. É dicir, estamos alcanzando unha aceleración bastante importante nesas extincións e é parangonable un pouco cos outros elementos que veíamos antes no esquema. Segundo elemento, recoñecer a complexidade un pouco tanto dese sistema socioecolóxico. Non me quero enrollar moito e puxen isto un pouco arriscándome porque son os modelos conceptuais sempre son un pouquinho. Realmente, se nos situáramos nun gráfico un nivel de consenso, é dicir, se aquí estamos todos de acordo e aquí estamos todos peleados, pensade a nivel de toda a sociedade no seu conxunto. E se aquí metemos o nivel de certeza, é dicir, aquí todos sabemos o que hai que facer e aquí non temos nin puñetera idea de que hai que facer, fixadevos o que nos sale. O que necesitamos, o que todos quereríamos é situarnos aquí. Todos sabemos o que facer e todos estamos de acordo. O que queremos evitar, e debemos evitar de feito, é esta situación de caos que temos aquí. É dicir, ninguén sabe o que facer e todos estamos peleados uns co outros. Normalmente, donde traballamos en esta zona, amigas e amigos, normalmente é o problema. Parece baladí, pero realmente moitas decisións políticas consisten en intentar traer problemas que se tratan aquí e tratalos como se estuveran aquí. É verdade ou non? Vale, é un esquema simple, pero é un dos grandes problemas que temos na actualidade para enfrentarnos a isto. E un pouco, arrisco como outro esquema conceptual, pero moi rapidamente, a innovación como proceso un pouco de cambio. É dicir,
Hai determinados elementos, falábamos pola mañá naquela discusión de o emerxente e o que ven de arriba abaixo, pois un pouco como tamén falaba José María, ten que ser un pouco das dúas cousas. Este é un esquema no cal o que se intente fazer. Hai determinados nichos de innovación, é dicir, aquí hai pois un gandeiro que fai rexenerativa, de acordo? Hai outro, realmente, outra iniciativa que o que intenta mellorar realmente o conxunto de diferentes nichos de innovación, e chamanse nichos porque están protegidos un pouco por un determinado ambiente e desenvolven novas ideas, depende dunha co-construcción para poder facer, digamos, un cambio real. E, agora sí que acabo de verdade, a terceiro elemento, recoñecer a diversidade. Falábamos antes das 3 Galicias, un pouco, que tiñamos, pois, as diferentes solucións que se aplican a nivel local non poden ser, como dicen por aí, unha bala de plata, como aquelas películas del hombre lobo, non? Ah, viene el hombre lobo, tengo la bala de plata, pim, te lo cargas. Non funcionan as balas de plata. Non hai balas de plata para as solucións. Teñen que ser solucións que estén adaptadas ás circunstancias de cada unha das zonas. O que intentamos aplicar no Caurel, en determinados montes de Ourense, nos Ancares, non pode ser o mismo que nas rías baixas ou non pode ser o mismo que na zona de Terra Chá. É dicir, temos que ver cales son, estudiar ben cales son as solucións que se plantexan en cada unha das zonas e adaptarlas un pouco ás circunstancias xeográficas, humanas, sociais, ecolóxicas de cada unha das zonas. Citei un montón de bibliografía, se tedes ese interés, está por aí, e moitas gracias, que seguro que pasei un montón. Moi interesante. Moitísimas gracias.